Estas son imaxes da última actividade do ano que Albores tiña organizada cara ao público. Con ela despide un ano 2012 cheo de traballo por e para a xente con discapacidade ou enfermidade mental. Para iso, levouse a cabo na tarde do venres en o Bar Universal o xogo do Amigo Invisible. Isto consiste en facer regalos a unisex, a poder ser, e nadie sabe o regalo que lle fa, ou quen é o que agasalla a outro, entón cada un vai collendo un papel e vai escollendo un número, e según o número que ten o regalo, pois é para el, vamos. Un dos principais propósitos de Albores sempre foi a integración social real destas persoas na sociedade, polo que a actividade escollida centrouse principalmente niso. Así, persoas con discapacidade e persoas sen ela participaron por igual neste xogo tan típico de Nadal. Isto é unha actividade de hermanamento, é unha alegría para Navidad e todo eso. Moitos dos agasallos foron feitos a man por eles mesmos nos talleres que se desenvolveron ao longo do ano. A cita tamén acudiron persoas da Asociación de Albores de Monforte, xa que todo o esforzo é compartido. Tamén hicimos en Monforte, tamén hacemos trabajos, mosaicos, postales que mandamos a Albores, porque Albores de Chantada vino por Monforte, e tamén hacemos desto de regalos para os niños e hacemos tamén un árbol de Navidad que está puesta en la Casa de la Cultura de Monforte e bien, lo pasamos todos bien haciendo los trabajos e nada más, muchísimas gracias e feliz año nuevo. E a choiva de agasallos continuou, ninguén se quedou sen regalo.